Señoras, señores, son as 6:32 minutos pasadas da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda cometedes o error garrafal, sodes desas malas persoas que ainda non nos siguen en Instagram, @Voltas co Prato. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan... Ai... de verdad, algún día, non sei se é un suspiro de amor ou de desesperación, pero algún día estaremos millor entre nós os tres. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Non me dixo... Espera. Ahora. Que dicías? Que algún día estaremos millor. Que queixa tes? Ti, esa miña queixa. Eso é a tua queixa? Sí, claro. Pero ten moi fácil. Sí, como? Que? Preparada a conta este. Bueno, como estades? Super ben. Despois do donte... O onte non contabas, Ou Sí, eu contaba. Si contabas. Eu conto sempre. Contas sempre? O que pasa ás veces non, pero non me sabe. Porque onte fixe unha pedazo de tortilla, se ulle moi ben. Non estou falando deso. De que falas? Estou falando de toda a xente que nos veo. Falei toda a xente na casa que nos veu, que onte outra vez fomos líderes na nosa franxa, vemos moita xente, así que este aplauso para vos que están na casa véndanos todas as tardes, aturándonos. E mirade que é difícil aturarnos, sobre todo é difícil o día que ven Begoña Vázquez. ¿Aturarme a min? De eso nada. Sí, hombre, eu que teño o cielo ganado. Sí? Hombre... Por qué? Solamente de oírte. Como estás? Moi ben. Claro, como estás na semana, un mes de entroido, ves pouco por aquí, Porque a vida é dura. Como o cañoto da verdura. Exactamente. Hai que traballar. Hai que apurar os restaurantes. Hai que traballar, sí. Claro. Tedes moita xente? Pa entroido, si hai días xa completísimos, xa estamos con remontes, é moi ben todo. Bueno. Moi ben. Vai ser un entroido fantástico, como todos. Pois aquí vas cociñar, sabíalo tamén? Sí, sei, non. Pois, señoras, señores, a ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Isabel de Salvaterra do Miño. Hola, son Isabel, son de Cabreira. A min gostame a costela estofada. Fagolle unha domiño antes, despois fago un sofrito, paso a por ali, botei un poquinho de blanco, un poquinho de pimentón e deixo pochar todo pochadiño. Cando este pochadiño, botolle un poquinho de auga e deixo aí a fogo lento. Que olla unha consistencia espesiña e que este blandiña. Home, eu gustaríame que me dixeran o forno, porque fixen o forno e salme un poquinho seca. Entón o forno darán ideas. Bueno, mando un saúdo sobre todo á comisión de Cabreira, que vimos aquí en nombre deles, e a Jorge, que non pode estar aquí, que é o noso presi. Picos. Vale, un aplauso á comisión de Cabreira, veña, aí está. A xente de Salvaterra do Miño que ven representada por Isabel e que quere algo que... A ver, aquí mira, a música é moi de orquesta. Sube a música, non? No, igual. Aí estamos. A xente da orquesta da comisión. Arriba esas palmas. Sí. E como en todas as festas de Galicia, ten que haber comida, ten que haber algo de petiscar. En este caso, ximos ter costela que trae Isabel. Xulio Mato, como vai ser a túa? O forno, como quer Isabel. Moi ben. O forno con whisky. Con whisky. Isabel non dixo, pero seguro que tamén quere. Con whisky. Con whisky. Pero como vas facer o Vou whisky? facer... Primeiro vou meter no forno con un adobo moi rico e moi doado e despois vou facer unha salsiña con whisky. Ten moitas cousas aí, moito Teño material. todas as cousas. Todas? Todas. Non había nada máis na casa? Non había nada máis, alá. Ali no noso fondo, mira. Leva whisky, pero o whisky é o menor dos problemas desta costela. Sí, leva moitas cousas. E Begoña Vázquez, como vai facer a súa costela para enamorar a xente de Salvaterra do Miño e das súas festas? Pois eu líquido teño un refresco de cola e un pouco de coñá. Pois podemos mezclar con whisky. Pero que vas facer Vou con facer isto? unha costela barbacoa cunha barbacoa caseira. Vale, neste caso vamos a elaborar cun pouquiño de refresco de cola e un pouco de coñá. Por que te ris? Por que te ris tú? Por o refresco de cola. Madre Que me fai gracia, refresco. Igual é a única vez na vida que dis refresco de cola. Sí, refresco de cola. Non digo marcas. Non dir marcas. Molaría que se dixera unha marca Ahora sonara o pi. vou fastidiar, no, dentro de nada xa fastidio, non te preocupes. Que desos son bastante... Bueno, pois, señoras e señores que estades na casa, non marchedes, porque isto promete, temos moitos adubos e dúas costelas maravillosas. Facemos costela, no Voltas co Prato, Carmela. Marchamos con Begoña Vázquez, veña. Ai, Carmela, que costela temos hoxe aquí. Mira, fixades. Vamos alá. Boa. Tengo que esperar por ti para que vexas como é o meu adubo, así que Non vou tens mirar. nada máis que facer? No.
Nada na vida. Vou aprender con Begoña. Últimamente Mellor non- cociñeira de Galicia, eh? Correcto. Xa lle queda moi pouco. A No, Begoña. de eso nada. Nunca me van a quitar, porque de 2024 son eu. Eso é verdad, Muy bien. Eso é verdad, Sí, eso é señor. verdad. Moi ben, Begoña, moi ben. Moi ben, moi ben. Oxe, Vamos alá. E pa nós do 2025 tamén. señores, señores, hoxe estamos na nova sección do A Volta Escoparato que é Aprendendo con Begoña Vázquez. Aquí estamos os alumnos, Xulio Mato máis eu. Sí, E eu aquí son está aventaxado. a cociña, eso é. Ti estás en terceiro, home. en Tú terceiro de no, Begoña. No, está en octavo. De Begoña. Tú estás en Parbolitos. Mira Octavo de que Begoña. levas tempo, pero cousas Sí, estás sí. fastidiando. Pero a quen lle preguntaches hoxe como se facía un queixo? Pregunteille por a curiosidade, pero non sabías cando se lle botaba o sal, que era o que máis me interesaba. Bueno, non dixenche. Eu penso que da inventou. casa. Di, tes razón. Claro. Sí, no, pero dixéchelo ben, Home, claro que o dixen ben. Estou sorprendida. Está cheo de ver como se fai. É verdad. Estuvo atento. Vale, que lle estás botando? A ver. Mira, un pouco de pimenta moída negra e un pouquiño de sal. Vale? Sal pementamos, entonces. Sal pementamos. Moi ben, cañota. Ahora, moi ben, falta moi aceite, ben. non terás un pouco? Sí. Mola, cando ves a un curso de cociña e aquí imparte olvídase o o aceite. curso, Eu son o pinche. non tengo material. Son alumno antajado que teño. Ti non tiñas Xa aceite, sabía. eu sí. Xa sabía que me facía falta aceite, Jules. Ves? Moi ben. Un pouquiño de aceite. Moi ben. E agora vamos a practicar unha cocción ao vacío, vale? Vale. Pero Sí, sin ter envasadora. Buah. Entonces, que vamos facer? Vamos meter a costela. Eso é un tema de presión da auga, sabías? Entonces, vamos a facer así. Doble cierre, ¿ves? Uno Sí. y dos, doble cierre. Muy importante, no supermercado, doble cierre. Veña, apura, que non me vai a dar tempo a mí. Falas de presión de auga ou de depresión de auga? No, de presión é a túa, a presión. Mira, No, ahora es que- deixámoslle así un pouquinho burato, Pa aí. que- correcto. E agora vamos a meter, vamos a sumerxir na auga. Entón, eso vai facendo. E o aire vai sair para arriba. Vai salir para arriba, deixámoslo ben sacado. Por efecto da presión da auga. Perfecto, exactamente. Depresión é a que me provocades vos a mí. Mira. Nunca te vi Mira, tan contento. Eso é verdad. Mira que ben Ves, queda. ahora Mira, está. ahora. Perfecto. Ves? Está envasada sin ter envasadora. E agora o que facemos é, vamos a sumerxir en agua, vale? Aí vamos a baixar un poquinho de que non ferva, Vale. sobre unha hora, hora e media, vale? Pois aquí ven a Auga. parte máxica de Begoña Vázquez, porque esta costela vai estar hora e media aí. Exacto. Eso ten máis aire, Begoña. Tú sí que No, tes pouco, aire, ten veña. pouco. Eso ten máis aire que flotador de piscina. Sí, Anda, home, veña, sí. por favor. Anda, No, anda. pero mira, vai. Por favor. Bueno, veremos Ten como pouco, queda ten iso. O truco parece que funciona, veremos como está dentro de hora, eh? Queda maravilloso, hora e media. Hora e media, aí está, sin que fervo. Marchamos con Xulio Mato, deixamos Vamos. aquí a instructora. Adobo. Adobo. Madre mía. Espera. Investigate. Adobo. Pensei que non podía empeorar isto, eh? Ese que pode. Bueno, vou empezar con meu adobo, que despois non me dá tempo. Venga, Mira, Xulio, teño empeza aquí, co teu adobo. teño aquí un montón de cousas. Mira, vouche contar o que teño. Sal, pimenta negra, tomiño seco. Ajá. Isto é... Son comiño, non? Comiño e pimento doce moído, vale? Con isto que vamos a facer é unha mestura. Ah, vas mesturar todo. Vamos Vale, a mesturar todo Vale. Moi sin ben. medo, eh? Teño que recordar a xente da casa que temos o teléfono, do Voltas co Prato, 664-483419. O teléfono ao que podedes chamar para comentar o que queirades, se vos parecen estes adobos vos, se vos facedes outro, porque a mellor hai xente que di, pois eu teño unha receita de adobo que é maravillosa, pois Claro. chamade o A Voltas co Prato, comentades que adobo facedes ou que costela facedes, e recordade que repartimos cartiños 50 euriños dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato Das costelas e os adobos. da televisión das costelas. Eso, da televisión, das costelas. Ah, e outra cousa. Sí. Esta semana hai que estar moi atentos e atentas, hai que Porque vir de hai- público no Voltas co Prato porque hai... Sorteo, un libro. Bueno, teño Pois que ir sí, votando, eh? temos sorteo no Voltas co Prato, imos sortear un libro do programa entre o público. Pode ser este público, pode ser o público de mañá, pode ser o público de pasado, nunca se sabe cal vai ser. Para iso hai que vir. O público quedou calado porque... Que misterioso para un libro, eh? Oye, O día que sorteo un becerro, bueno, o tanque de 1000 litros de gasoil. Vamos a Mira. sortear un día aquí. dámoslle pola parte de abaixo, dámoslle a Vale. volta e volvemoslle a dar, vale? Hola. E a continuación vai vir a primeira das curiosidades desta costela. Mira, aquí nesta xerra teño Vale. algo moi curioso, que é un zume de mazá. Vale, zume de mazá. O que ven sendo sidre sin alcohol. Zume de mazá. Sidre sin alcohol. No, eso sería un mosto de mazá. Vale. Isto é Correcto. zume de mazá. Zume de vale. mazá. Tomámoslle botar un bochortón. Por que faz iso? Pois porque é o que manda a receita.
desta costela ao whisky. Confía en min, joder, cañotas. Pero estou preguntando que lle dá, que lle aporta. É que dá igual, eu digo lle. Ah, que lle dá, vai aportar. Que lle aporta? Mira, vai aportar humidade e un poquinho de dulzor. Aí está. Vale. Era tan difícil. Oye, pues dime, que lle aporta, non é... E por qué? Iba a tapar, pero dixeron, non tapes. Non na tapes, sabes por qué? Por qué? Porque ten que ver a nosa convidada de hoxe. Vale. Vamos chamar a Isabel de Salvaterra do Miño. Un aplauso para ela. Vale, Isabel, ven por aquí. Que tal, como estás? Hola, Isabel, benvida. Benvida, arrímate adiante. E Xulio quería ir ao mira, forno antes de nada, Vou ir benvida. ao forno, pero vouche explicar o que Vai fixen primeiro. explicar, Vale, mira, teño aquí un adobo que fixen con estas especies. Sal, pimenta, comiño, tomiño e pemento doce moído, vale? Unteino todo ben e aquí botelle zume de mazá. Zume, que non mosto, cañotas. Zume de mazá. Ahora, mira, esto vámoslo tapar con papel de aluminio e vai ir ao forno como unha hora aproximadamente, hora e media, dependendo do que necesites. Estades un pouco pesados con cociñados longos hoxe. No, longos non, é o que tarda en facerse a costela. Por dous. Non é capricho. Hai que ir E despois- pedindo a TVG que nos dé máis horas, porque Sí. a este paso con O vos, mar maxia. máis máxia tamén. Mira, e despois voulle facer unha salsiña de whisky. Vale, así un pouco acaramelada con mel, azúcar moreno e vai quedar, xa verás. Super. Espera. Isabel, gusta o whisky? Me encanta. Sí. Ves? Ves? Moi ben. A mí tamén. Bueno, pois se lle gusta o whisky a Isabel, voulle pedir que lle abra o forno. Abre Xulio o Mata, forno, abre o por forno, favor, anda. 200 graus, eso, pues vamos a empezar por unha hora e miramos como vai, vale? Ai, Porque vai ir 2 veces ao forno. Vale, Primeiro así doble e cocción. despois ca salsiña vámoslo a pintar e vai volver. E a costela supoño tamén, non? Bueno, costela e whisky están encantada, Isabel, está feliz hoxe aquí. Esta é a proposta de Xulio Mato, imos ver a de Begoña. Arrímate aí, por favor, a Begoña. Benvida. Atención a isto, Ben, mira, eu vouche preparar unha costela barbacoa, pero así moi melosiña, destas que se saca o huesiño, que están riquísimas. Que vou facer a barbacoa nosa da casa, non? E despois metina nesta bolsa para facer un vacío e estou na cocendo moi despaciño durante hora e media, vale? Para que vai así lentiña e así... Ai, carai! Que macho. Está fervendo. Que macho este. Carai, que fino. Sí, quedou, carai, Quedou lle fina, Hoxe non? quedou moi fino. Ela non o diría así normalmente. No, pero bueno. Hoxe quedou lle ben, quedou lle ben. Ostras, sorpresa. Sorpresa para ti misma, mí verdad? Para sí. ti misma. Entón, o que vou facer é unha salsiña barbacoa, moi fácil, moi sinxela, vale? En este caso, en vez de whisky, poñecho coñá, Bueno, mar de aquí da terra, o sea... Tamén me gusta. tamén che vale. Tamén. Pero vamos a ver, Claro, xa. Un pouco. Hai algo que non che gusta a ti. Todo me vai. E hoxe estou moi correcta, entón hoxe digo refresco de cola. Moi ben. Podería ser a marca, pero no. Pero non vas a decir, verdad? Aguantar. Vamos a aguantar. Aguantarás todo o programa sin decir a marca? Non o Digamos sei. que non é Pepsi. Xulio, non digas ninguna marca. Bueno, neste caso, pues levaría salsiña de tomate, vamos a botar 2 culleradas de mel. Ajá. Xa fixeches unha vez Xa fixéramos unha vez, unha pero... barbacoa e quedara iso. Sí, pero en que ano, Bueno, xa, me dis, en que ano como se leváramos desde o 95 facendo o programa. Bueno, pero a ver, hai días que se fan moi largos, casi como un ano. Ou meses. Pero fora de aquí, Mira, dis. coña, Días fora de aquí. todo. De todo de Coñá, mel, salsiña de Tomate. tomate. Vamos a botar ahora o refresco de cola. Moi ben. Por que tiras por mí? Vamos a botar, engadir un pouquiño de sal. Ostras, que curioso isto, E a salsa inglesa, con onde está? Está aquí. Ah, facíache falta que é a Perrins. Sí. Vale. Non digas marcas. Vanessa Non dice digas así. marcas. Eso como vistes, o da Perrins vai a ollo. E ahora vamos a engadir Ela botou o que lle daba gana. un pouquiño de zume de laranxa. Ostras. Agora deixamos reducir hasta que quede casi como a textura de mel. Para pintar as costelas e que vayan ao forno. Moi ben. E iso que ferva? Isto ten unha cousa, que ferva, sí. Esta no. Isto ten unha cousa, que podemos facer un montón delas e por vamos quitando do congelador e listo, porque isto conservas un montón de tempo. Vale. Hay que ser prácticos. Hai que ser práctico, Claro. exactamente. Bueno, Isabel de Salvaterra do Miño, que sabemos que lle gusta o coñá, o whisky e a costela, ten que escoller cal das dúas receitas levarías ti para a comisión de festas, para a festa, para a casa, para quen queiras, así sin probales. Despois digo, cho. Ah, ahora non vale. Sí, porque ahora non... Non che vale. Hai que decir algo. No, si queres podes ir pensalo ali. Vale pensar. claro que vou Vamos a dar un aplauso, mandamos na zona de sufridores, un aplauso para Isabel de Salvaterra do Miño, que está con nós con Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, hoxe cociñamos costela de porco cunha única intención, a chegarnos ao cumio do sabor cárnico definitivo. Sí, queremos facer a mellor costela
a máis sabedeira que sexa tenriña, pero crocante e zumarenta a un tempo. Será iso posible? Nós pensamos que sí. E que precisamos? Pois adubo, tempo e temperatura, así de simple. Aquí en Galicia ainda somos algo tímidos cos adubos, moi de poñer a salsa aparte como nos churrascos, pero iso tense que ir acabando. Poñer especias e aromáticos e eito é moda en todo internet. E hoxe Xulio e Begoña seguen esta tendencia viral cuns adubos que prometen dúas costelas gorentosas como a poucas. Xa logo, dádelle tempo e temperatura axeitados, tanto se cocemos a carne antes de ir ao forno como se xa vai directa ou queremos estufala. Prestadelle atención que merece, E xa veredes como este corte de prezos aínda razoable pode darvos grandes alegrías. Contádenos as vosas impresións, como sempre, en @voltascoprato. E se queredes ser máis felices, probade como sempre as nosas receitas que están aí, Imoslas subindo pouquiño a pouco. Imos coa de Xulio Mato, non sei se pasou a súa hora e pico de forno que quería este home. Ainda non, está a piques, pero... Mira, Está chegando. vou facer a salsa. Vas facer a Mira, salsa. Aquí puxen a reducir xa o whisky, para quitar o alcohol, parte do alcohol, vale? E Eu dame a impresión de que Isabel daballe igual. Que yo quitaras é ou mellor non. quitarlo, é mellor Vale, quitarlo. Despois vale. é mellor tomar un chupito despois por riba. E botelle tamén un pouquiño de vinagre de mazá. Vale. Vale. Sí, ule, de feito. Esa salsa sí, inglesa que que falamos antes. A mesma salsa inglesa, vale? E agora vamos a botar. Unha cuñer. Me cacha, val, sí que me abriu, Un pouquiño de mostaza. Vinagres. E imos mesturando todo, vale? Whisky. Whisky. Salsa Perrins. Sí, a mí tamén me picou, A ti O vinagre. é mostaza. Mira, e agora vamos a botar Non te rimes, Begoña. tomate frito, Estou vale? acostumbrada. Dame Sí. tomate frito. Sí, home, de limpar a plancha. Botas de vinagre, Xa, home. xa, xa sei, E xa agora sei. botámoslle azúcar moreno, Canto, máis ou menos. 2 culleradas. E 2 Dos culleradas de mel. Eu quedoume claro que o menos importante da receita é a carne. No, a carne, No, de eso nada, a carne home. contrasta Perdón, moi ben perdón. co 12, jova. Perdón. Entón agora deixamos que reduce un poquinho para que caramelice e con isto é co que vamos pintar. Xa que a clave das dúas receitas vai ser que cada un leve a súa E salsa, falta non un o seu adubo. poquinho de allo, tamén así, machucado, vale? Ostras. Así en cru, Un par de dentes, pero para esta cantidad cun dente vai nos chegar. Cuidado, Bego, que? Que che pasa? Non pasa nada. Mira, xa que estás aquí comigo, podemos facer unha pregunta de concurso. Para que queiras. Sí? Sí. Saberala? Espera. Non a mires. Sí. Que salsa fai Begoña para acompañar a súa costela? Barbacoa. Salsa barbacoa. A ver, como? Salsa barbacoa. Fai o xestiño tamén. Salsa barbacoa. Aí está. Oxe, facemos... Salsa barbacoa. Correcto, con Begoña... Salsa barbacoa. No, Begoña... Ah, Vázquez. Begoña barbacoa. 664-483-49 chamada a voltas co prato. Temos 50 eurillos en xogo e buscamos a resposta de... Está buenísimo. Salsa barbacoa. Exactamente. Xulio, está boísimo. Está buenísimo. Sí, a túa salsa. Queres probar? Non é barbacoa, a túa. No, é whisky. A túa é whisky. A ver, veña. Pode probar Bego tamén, Sí, ou non? claro. Teño culleres para Ten culler. aburrir. A ver que che parece, Bego. Aí vai un trociño de allo cru tamén. Ah, está boísimo, Moito allo, Está riquísima, É que Cascou un allo foi un entero, trozo de allo aí. A ti non che gustou moito, verdad? Oh, cascou un gallo. Pois como No, Begoña, está que cascao. que quieres, Xulio. Bueno, Deixou tío, o paladar temblando. Mira, temos xa a costela. Ai. Vale. Canto tempo pasou? Ora, A ver, isto é magia. Magia non é moi boa esta magia, a que fixeches desta vez. por qué? Porque, a ver, esta faltalle un chisquiño, vale? Vale, non pode facer isto, mira, non ves? Ah, Isto non pode facelo. Pode saltar na mesa, a non. culpa é miña ou túa? A culpa é túa. Por qué? Porque non me daches tempo. Non fixeches o traballo que tiñes que facer. Non, fixen o traballo totalmente. Vale. Mira, temos aí que a salsiña que está reducindo, Ajá. pero temos aí que outra que xa teño feita. Ah, esa é a túa? Esta é a miña, sí. Ostras. Entón, mira, esta como sabe. Querla probar? Si, ten tan bo aspecto, parece da comprada e todo, No, de eso nada. Do aspecto, Do aspecto, pero claro, esta queda genial, home. Facilísimo de Oh, está facer. buenísimo. Home, claro. Non como un allo. Seguro Con que- non con cachos de allo. Seguro que é túa? Segurísimo. Non é do súper isto? No, no. No, era do súper antes de comprarla. Sí, hombre, claro, claro. En serio non é... Mira que sou del demonio, Estou che preguntando en serio. Sí, Esta sí, é túa? en serio, sí, sí. Gustache. Está buísmo, Cun pouquiño así Está bueno. de mel, mira que ben lle queda. Está moi boa. Tú recorda co porco tanto a mazá, como lle botou Xulio, como a naranxa, como mel, quedalle de maravilla, vale? Os cítricos, Moi esas ben, mazás, eses ácidos. Alucino, con Eu teño que Begoña. E pintar ahora- tamén, cañotas. Ca túa tamén, tú tamén. 35, Que tiene 40 que minutos ao forno, vale? Vale, vamos, entón. Sí, pero vámonos a tapar con papel de aluminio. Como ese que tes aí. Pero por que tens que descubrirme? Home, que se está... Ahora cando se abra o forno vai se ver.
Por qué? Mira para aquí, no. Non se vai ver, porque... Mira, no. Espera. Pois esa ten que cantarse. Es non me dá tempo. Bueno, teño que quitar a miña, Canto tempo teria que estar aí? 35-40 minutos, depende do forno. 35-40 Sobre minutos. uns 180 grados, depende do forno, claro, pero 180 grados. Escoita. 35 minutos. Que che Non te pasa? fases comigo. Cañotas, Está calado, Xulio, que teño que Que vas repartir facer? cartas. pero que teño que pintar a costela. Bueno, pues pareceme ben, pero vou repartir cartiños. Begoña, queres recibir ti a chamada? Sí, sí. Pues mira, Ana de Vigo. Xa colleron. Sí, mira. Hola, Ana de Vigo. Hola, ¿qué tal? Benvido a Voltas co Prato. Que tal? A televisión das costelas. Muy rica, sí, muy buena pinta. Te rías. A ver, Ana. Que salsa fixen eu hoxe para a costela? Hombre, pues salsa barbacoa. Muy bien, un aplauso para Ana. Por 50 euros, Ana, que van para Vigo Muchas hoxe. gracias. Bueno, Ana, mandamosche un bico moi grande, os parabéns polos 50 euriños. Xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, muchas gracias. Veña. Chao, Ana. Un bico. Un bico. Chao. Hasta luego, chao. Marcos con Xulio, xa antes de que collera a chamada, xa me estaba chamando, bicho. Home, digo eu. Va. Gracias por vir, excelencia. A ver, abrimos o forno de Xulio Abrimos o Mato. forno. Aí está. Que aquí non hai Mira, máis que... ritmo Aquí música. non hai máis que un, E aí está, Xulio Mato sacando a súa costela en directo na televisión de Galicia. Quente, mira que... Boa pinta. Mira. E agora xa, como non vamos tapar máis, agora xa podemos, mira. Mira, a túa sí que lle deu tempo a facerse que non está torta. Non Toma está- de Begoña. Claro. Claro. Pero, Pero é a culpa da maxia ou é dela? No, a culpa é da maxia, sempre. Sempre. Mira, entón isto poñemos así e agora estendemos ben unha brocha. Que eses allos están feitos. No, estes allos non fa falta que se fagan, van cruz. Bueno, non dixo o mesmo Begoña antes, Porque Begoña papou un enteiro. Foi sin querer, ó. Foi sin querer, de verdad que foi Vos sin non lle querer. chores a salsa, ó. No, non lle chora a salsa hai de sobra. De feito, a ti gusta a salsa? Gustou a salsa, non? A mí sí. Bueno, isto ten que ir po forno, vale? Ai. Po forno para dorar un pouco, vale? Va. Temos o forno, ten un pino non te queires. Vamos ao forno, non me Veña, quedo. tempo para douralo, para rematarlo. No, simplemente que dore un pouquiño, uns minutos. Para Uns minutos, minutos. vale? Ai, Dios. Bueno, e agora, como temos aquí un montón de salsa e che gustou tanto, vouche regalar. Vamos a regalar salsa. Home, claro. En serio? Sí, de verdad, É para mí. Este é para ti. Este é para ti para que fagas os teus pinitos na... Bueno, a min é que en realidad gustoume máis a barbacoa de Begoña. Sí, pero esa tela no súper. Ah, porque é do super ese, dixo. No, esa non, pero esa hai no súper. Salsa de whisky non hai no No. súper. Mira, non creo nin que faga unha peituga para botar ya. Non fai, non. Por Ningún eso. ovo. Para que llevar Sí, ovo? ó. A la atención de quen ponemos? Firma aí. Que poñemos? Pon para o meu gran amigo... No, poñemos cañota, salsa whisky, vale? Vale. Para que non che acolla Para que non me olvide, sí. Pero isto canto tempo pode telo... Canto tempo pode telo... Esta na nevera pouco, porque tiñamos que ter máis cantidad para poder... Vale. Para que se Vale, ponlle aí ben o Entón chismo. vamos poñer aquí cañota, salsa whisky. Aí está. Vale. Aí está. Xa pon aí. El pop al abrir garantiza el cierre Eso é. perfecto. Eso é. Tapa de seguridad. Eso Pon aí vou arriba. traducir. O pop, o abrir, garantiza Digo, o peche perfecto. Tapa de seguridade. Moi ben. Pois don Xulio Perfectas. Mato regaloume un bote de salsa de whisky, Para así que que... despois digas que non che dou nada. Ves? Outra. Xa tes 2 regalos. Aí vai. Imos falar con Isabel de Salvaterra de Miño. Veña, arrancamos. Ya! Ai. O porco está aí, que é Xulio Mato. Ese é o porco que está aí. Bueno, Isabel, como estás? Ben, sí. Teño... Claro, probei as dúas salsas e as dúas están boas. Entón, claro, teño dúbidas de que costela estará mellor porque as fixeron de dúas maneiras distintas, a costela. Ti como ves o asunto? Queres me liar, eh? É que non hai que te que ir a liar, é que ao final tens que probarte e tens que decidir cal gaña. Cando probe, digocho. Xa, muller, pero, a ver, ao mellor, Mira, si me gusta coña, me gusta whisky, me gusta costela, xa, blanco en botella, tens razón. Manche gustar as dúas. claro. Eso está claro. Pero ao mellor gustache máis unha salsa que outra. Si cando as probe, Ai, que muller, de verdad. Que teima, niñeira. Vamos votar co público da Voltas co Prato. Me cago na leche. Veña, que estades aquí. Que levanta a mão quen pensa que a costela de Xulio Mato vai estar mellor. Que levanta a mão. Costela ou whisky? A ver. Costela ou whisky, bueno.
Foronse sumando cada vez máis. Bueno. E quen cree que a costela salsa barbacoa de Begoña Vázquez vai estar máis bo? Que levanta a mão. Ai, Dios mío. Está bastante igualado, pero creo que vai en cabeza un pouco Xulio, Tens unha responsabilidade, Isabel. Grande. Coa xente da parroquia. Moi Agora isto grande. va de ter que poñer na festa unha receita destas, sabes? Claro, poñer unha taciña de viño De e lindo tal. gusto, pómola, Con gusto, non? Sí, de verdad. Sin problema, eu tamén vou Son comer. Se me un invitades vou a comer con gusto tamén. Hombre, tamén podes vir, sin problema. Vale, pois veña, vamos ir con Xulio Mato, que creo que está rematando a súa costela, así que veña, imos para lá. Vamos. Un aplauso por Isabel. Albatar. Ponte aquí, Isabel, ponte aquí. Aquí. Vamos a abrir a Xulio o forno. Veña. Ábrete. Vamos a dar. Buah, mira. A ver que sai de aí, Vai Gary. salir a costela o whisky riquísima. Bueno. Mira. Vamos a poñer un tachán, Un tachán. vale, Xulio, tachán. Ven, Isabel, por favor, arrímate. Mira, esta salsilla que fixemos, vamos a botar por arriba para darle un brillo. Mira que boa píntate, Hola. Wow. Que che parece, Isabel? A recende queda Parece gusto. moi ben, verdad? Guau. É o que ten o whisky que isto é... Vamos a empezar, mira, vouche poñer unha para ti. Podes elegir, cal prefieres para A probar? máis pequena. A máis pequena. Pois veña esta. Moi ben, Xulio? Ten pintaza, verdad? Sí. Moi boa pinta, moi boa E aspecto. agora, metemos un poquinho da salsiña. Pero claro, hai que non meterlle nada tamén, nin unhas patacas fritas, nin uns pimientos, algo. Xa che costou facer a maxia pa costela de Begoña que eres patacas tamén. Tamén eres máis triste ti. Bueno, no, este moi verdad. alegre Mira, xa. co triste que és, vouche dar un aplauso. Un aplauso por Xulio Mato, que é un artista de cociña, moi ben. Moitas gracias. Vamos ver o de Begoña, ven. O de Begoña Mato. A ver, ábrelle o forno tamén a Bego. Como non? Vamos allá. Vamos a poñer un tachán tamén a Begoña, Aí porque, vai. mira. Tachán! Que maravilla. Aí vai. Este sen albal ni nada. Ala, todo en riba da mesa, veña. Pero, hoxe tela comigo, collida. Vale. Hoxe tela comigo, collida, No, para nada. Ao final do programa vas levar. En directo non, porque queda grabado. Mira, un poquinho de améndoa, vamos a engadir un poquinho de queixo. Moi ben. Vale. E por vamos a engadir un poquinho de cebola que temos frita e un poquinho de ceboliño. Moi ben, esa mestura. Entón aquí ahora facemos unha mesturiña. Imos facer, mentras tanto, a Ei. pregunta de concurso, mentre remata Begoña. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? Costela o whisky. Como? Costela o whisky. Costela o whisky, 664-483419, chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo, chamade. Costela o whisky. Imos Vai, vai. probar, veña, vamos Atención probar. á decoración de Begoña. De probación, Por dixetes. supuesto. A decoración de Begoña. Dedicada a vos os dous. Podes ir probando cando queiras. Por lenguaretas. Xa a de Xulio Mato. Joder, de Begoña, mira, de corazón, Sí. Vamos a dar un aplauso tamén a Begoña, porque mima, Beso arriba, Begoña. Sí. Fantasía, coa laranxa, sí, co señor. tomate, con todo ese mesturado que lle fixo por aí enriba. Moi ben. Olé. E Moi 50 rico, pavos que che clavan por isto nun restaurante, Por esto máis, que son dúas racións. Bueno, perdón, máis. Bueno, no, onde vas? Podes ir probando tamén o de Begoña cando queres. Dios, mira que imaxe, o de Begoña. Moi ben, Imaxe moi bonita. Uah, que me dará a min probar. Repartimos cartiños, imos a Noia. Leopoldo, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, Leopoldo. A ver, Leopoldo, contame como se chama a receita de Xulio Paletillas Mato. Chámase Costela o Whisky. Moi ben, aí está. 50 euriños. Leopoldo, un bico moi grande. Gracias. Chao, hasta luego. Gracias. Chao, 50 euriños, Chao, que chao. marchan para Noia. Bueno, pois imos alá. Isabel de Salvaterra. Despois de probar as dúas receitas, é que estou moi estresado ahora mismo. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez, aí está! Conseguiuno. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Coa Hora Galega, vémonos mañán con máis receitas. Nueva voltas co prato da televisión de Galicia. Chao.